presento aquí o cancioneiro da Xeitura de Manzaneda e Terras de Tribes, un testimonio das vellas cantigas que se conservaron nestas terras, cantigas que crearon os xeitureiros e os pastores, antergas músicas que quero salvar do esquecemento. Xa se está poñendo o sol e fan sombra os terros. Xa se entristece o amo e alegran os peos. Meu cabaleño cabalo, meu cabaliño redondo, eiche de cortar as pernas antes de chegar ao fondo. Bien. Gracias. Gracias. Blandina, Pero qué qué voz maravilla, máis bonita, Gracias. Qué Grazas a voz. vos. Estaba comentando aquí con Xosé Lois Foxo e di como canta Blandina, qué voz tan bonita. Bueno, Parabéns. Nos cantamos o normalciño de todos. E ademais, que sale. guapa estás. Hoxe fuches á perruquería. Hombre, e logo, hombre, a ver, pa direi que non me iba a dir. Recordamos, estamos con Blandina de Cotarós, Fiuca de Tribes e Digna de Vilanova, que son as últimas cantareiras da Xeitura. E vimos con Foxo aquí que, de algún xeito, fixeche o traballo de recuperar e de que se xuntaran, non? Porque ti primeiro falache con Blandina, creo. Sí, sí. Hai que dicir que, antes de entrar no tema, que a contorna de Manzaneda e as terras de Tribes son moi ricas na tradición de cantar a xeitura e tamén de colleitar o pan. Eu busquei estas cantareiras, pero antes teño que dicir, digamos, por xusticia, coñecín a cantareira máis importante que deu Galicia da xeitura, que era a Ludivina Pérez de Ricoi, a quen lle fixamos unha estatua en Manzaneda e a ela lle dedicamos o serán da xeitura cada ano. Por eso, quixera dicir isto nesta pequena xuntanza. Iso por xustiza a esa cantareira. Pero eu tamén quero recoñecer por xustiza o traballo de Xosé Lois Foxo, tantos anos director da Real Banda de Gaitas de Ourense, porque leva máis de 40 anos facendo o que se vai poñer en valor este sábado Día das Letras Galegas, recoñecendo o traballo de tantas cantareiras por Galicia adiante, velo facendo dende hai 40 anos ou máis. Sí, é un pouco a miña vocación, sobre todo, hai que dicilo, pois cando o mundo rural desaparece, que é que non queda xente en Cotarós, en Tribes, por iso que é fundamental, moi importante, recuperar a nosa cultura, a cultura dos séculos. Estes cantares da xeitura son o clasicismo do cantar. Está moi bonito que a Real Academia da Lingua lle dedique ás cantareiras, pandareteiras, pero é moi importante tamén reparar nesta tradición, digamos, lírica, melismática. Os cantares da xeitura son preciosos e moi difíciles de cantar. Sí, porque son diferentes, non? Sí. Incluso Digamos, na propia entonación, non? na propia entonación, por exemplo, os cantares da señora Ludivina de Manzaneda non manteñen a distancia do semitono, que é a hora de medir o sonido Si da non se escala. pode nin escribir nun pentagrama. Sí, intentamos escribilo, pero casi non procede, porque é música histórica. Por eso que, para min, os cantares da Esas xeitura... letras cantábanas, esas cantigas cantábanas as persoas que traballaban na xeitura, non? Pero esas letras aprendíanas, tiñanas que aprender, ou era algo improvisado, que xurdía algo, como decíamos antes, parecido a regueifa? Sí, bueno, na tradición dos cantares da xeitura temos tamén romances históricos, como Gerinaldo, que é do século XIV, pero utilizaban unha xeitura. Sin embargo, tamén había certas improvisacións. Digamos, repetían unhos versos a mesma persoa para ver quen cantaba mellor. Porque eu entendo que vos aprendestes na casa. Ti, Fiuca, que de quen aprendestes a cantar e digamos que todas esas coplas? Bueno, eu son de Soutelo, de Cortegada de Baños.
E entón resulta que fun pa Tribes. E en Tribes tamén xa cando fun xa segaba tamén. E entón fun aprendendo e con elas puxémonos nun grupo. Coas compañeiras? Cas compañeiras, o José Luís Foxo foi un do alcalde que era Domingo, foi un da Blandina, a Blandina mandou un da min e eu mandei un da Dina. E xuntámonos as tres e aí está o... E por que nos cantaste un pouco? Claro, claro que vou cantar. Cántalle unha. Aunque veño da seitura, aunque veño da segada, aunque veño da seitura, inda non veño cansada, seitureiro de Castilla, onde está o teu irmán? Está en Serra Morena, ca súa fouce na man. Entendemos que despois de segar e de cantar, nas noites tamén un pouco vai no dicindo a letra, nas noites tamén había... Bueno, é moi larga, pero xa dixestes que tiña que ser pequena. Pero que non ia ser todo o traballo tampouco. Hombre, a xente tiña que se divertir. Porque o traballo da seitura era duro. Era moi duro. E despois, cando acababa o traballo, había que darlle certa alegría ao corpo, Hombre, ou non? había que disfrutar o que se podía. O que pasa que daquela non había tempo para perruquerías, pero aínda así creo que se seguía traballando de outra maneira despois A de... xente daquela valía para todo e tiña arte para todo. E tiña tempo para todo. E tamén traballaches na seitura, non? Tamén, bastante. E Digna, ti tamén? Pois eu non é que traballara na seitura porque viñan cuadrillas de outros pueblos que segaban antes que nós. Entonces era moito que había que segar e a miña nai e min chegábanos facer comidas e levarllas. Pero había grupos hasta de 12 personas e botaban unha semana segando na casa e logo ás noites menuda juerga eles tiñan. Madre mía, moitos salían por a juerga. A eso iba, non? Sí, que salían por a juerga, porque dicíanlle a meu pai en paz descanse e dicíanlle, señor Pedro, páganos a cama na mesma habitación a todos. Eran habitacións enormes, que había 3 camas de un 20 e había Eran sitio... os que se chamábamos sobrados. Eso, había sitio hasta para bailar. Entonces, dicelle, tiren os colchós no suelo, había colchós de follas de millo, había colchós por ali apartados, eles querían estar ali, e eran as 12 da noite e eles de juerga. E dicelle meu pai, tocaballe na porta e dicelle, pero vos non queredes traballar mañá. E dicelle, usted tranquilo, que nos a 6 da mañá estamos levantados. E así era. Pero con alegría. Con alegría todo. E logo cantaban, estaban nunha leira, e ao mellor a 500 metros había outra cuadrilla cantando no outro lado, contestaban uns aos outros. Cantaban uns e os outros contestaban. Mal tiña máis. Era bueno, era bonito. Era bonito. Cantigas da seitura, moitas delas aparecen recollidas neste libro de Xosé Lois Foxo, Cancioneiro da seitura de Manzaneda e Terras de Tribes. Máis de 1000 cantigas hai aquí, non? Sí, bueno, levo recollendo cantares desde Oencia, o Caurel, toda a montaña de Ourense, que son a montaña rica en cantos líricos. Fíxenlle con moito cariño este traballo a Manzaneda, porque, como comentábamos antes, é o verdadeiro orixen dos cantares. Incluso estes cánticos rítmicos de cantareiras teñen orixen nos romances medievais. En Manzaneda tuvemos informantes como, por exemplo, as cantareiras de Placín, Clotilde, que faleceba hai pouco, a señora Consuelo, Aquilino, Davidueira, e moita xente que son os que nos transmitiron ese patrimonio. Por eso, deixo a piel facendo estes cancioneiros e vale a pena. Escoitamos a Fiuca, a Blandina, faltanos Digna. Bueno, pois a miña canción vai un pouquiño relacionada... Espera. Agarda un segundinho. Te queremos poñer... Aí quería chegar. Nós temos un compromiso contigo. Vale. Aquí non saes sin que asinen os compañeros de Marcos Comprato eso por o teu supuesto, libro. eso primeiro de nada. A un xo pescamos. Sí. Aplauso forte para Xulo Mato. Vale, aplauso para ele. Hola. Que tal, Xulio? Aí te salina. ¿Qué tal? Hola. ¿Qué tal, Digna? Hola, Julio. Bueno, hola a todas. Gracias.
Claro, que ela é moi fan da Voltas co Prato, xa viu varias veces e quere levar o libro asinado. Claro. Trae, comeza a asinar Xulio, pero os outros que teñen que asinar o libro tamén. Claro, vosotros xa me encargo de que asinen todos. Fans de A Voltas co Prato, pero tamén do Quen anda aí. Primeiro do Quen anda aí, logo do A Voltas co Prato. Sí, Logo. porque xa fixen de todo aquí. Pero quen escribiu o libro foron os compañeiros amigos de A Voltas co Prato, así que hai que asinarlo. Eu tamén estou aí no libro, tamén ven a miña receta aí. Claro que participaches, sí, señor. Sí, sí. 3 veces. Dou fe. 3 veces. Dou fe. Vamos, eu asino. Onde asino? Aquí? Sí, asina con cariño. Aparte vas a inspirar porque Dina ahora sí que pode cantar. Que non vas cantar, Dina? Vou cantar un tema relacionado ca sega do liño, porque tamén sementábase o centeo, sementábase o trigo, o millo e o liño. E dou fe deso que esa teliña que hai aí ten aproximadamente, ese tapetiño que ves aí, pois terá 100 anos polo menos. Como? Esa tea que ten aí, bueno, colleume aí unhas manchiñas que non lle ardín quitado, pero... porque me dá pena moita elegía, porque si non estropease. No, temos outro compromiso. Chamamos a unha persoa experta en manchas e quitamos. Ten como mínimo 100 anos, porque había o tear na casa, sementábase o liño, recollíase, facíase en feixes, levábase en madas a auga, había unhas pequenas, como lle chamábamos preseiras, onde se atrancaba a agua, para que a agua subise, nun regato que había, e metíanse ali e tiñanse 10 días, ali metido. Logo quitábase e tendíase no lameiro, secábase, e despois tiña o procedimento que había que repialo e todo eso, e tasquealo, facerlle todo eso, hasta que chegaba ao telar, o tear. Despois no tear, eli tecíano, que na miña casa había, e eso teceuse ali. E facíanse as sábanas, facíanse as toallas, facíanse os sacos para recoletar o centeo, para apañalo, era todo feito de liño. Canto traballiño. Entonces, como as sábanas xa non se utilizaban, porque chegaron outras máis suaves, porque para dormir neso, madre mía. Entonces, que fixe? Fun reciclando, fun facendo cortinas, fun facendo tapetes, hasta lle fixen un traxe á miña filla para ir a unha boda. De liño natural, e chamou a atención. Por iso Adolfo Domínguez dixo aquilo de que a enruga era vela, non? Referíndose ao liño. Entonces vou conservando así cousiñas de entonces. E de toda esa historia que nos contas o liño, creo que vai precisamente o que nos vas cantar agora, non? Sí. Cando queiras. Bueno, pois ala. Urdín a miña tea, tecín no meu tear, ai soa me fun o monte, soa me fun o batán. Fiei na miña roca, estrigas do meu liñar, unha camisa che fixen de estopa do meu tear. Sembreino na miña leira, tendino naquel lameiro, restreleino queridiño, restreleino luceiro. Tasqueino aquela noite, repieino aquel serán, soando ben o corgo e me viñeche buscar. Ai, que bonito, Como recolle todo o proceso do liño, que maravilla, Ainda continúa, pero bueno, como é moi larga, deixámola aí. Isto tamén continúa, porque levas a asignatura de Xulio, que fixo unha fermosa dedicatoria, que eu xa vin, pero antes de que marches teñe que vir Begoña, Cañotas e o resto. Pois ala. A asinar aí. Ala, que non levo sin que mo asinen todos. Sí, a quen? Queríamos saludar a unha das boas cantareiras Claro. que morreu en Lentellais, que se chamaba Señora Jacinta. Precisamente queremosla recordar porque fai un mes ou Bueno, algo máis fai, pero bueno, un mes e acompañábanos a queremosla todos os recordar sitios. con moito cariño. Que este no ceo, botamos un bico. E tamén a miña nai, que ten 96 anos, que está precisamente mirándome o programa. Oh, como se Que ve chama? todos os días. Como se chama? Josefa de Soutelo. Pois Josefa, un biquiño moi grande dendo quen anda aí. E falando de sentido homenaxe para a Jacinta, dos compañeros. E falando de saudar, ides as tres á mesma peluquería. Sí, porque lle mandamos saúdos tamén, Eso é complicado. E temos que dar gracias a que gracias a él estamos nos aquí hoxe. Claro, non nos fai falta peluquería. Principalmente. Eu quería recordar o día 26 de Santa Mariña, como dicimos no Caurel, de xullo, vai ser o serán da Seitura en Manzaneda, na memoria da señora Divina, que o celebramos diante da estatua da Cantareira. Xa sabemos que nos levamos dignificando o concepto da Cantareira. Temos monumentos á Cantareira
en Flor de Rei, en Riós, temos no Caurel, temos no Encia, de tal maneira que o noso oficio é dignificar a imaxe das cantareiras. Pois moi ben feito. A ver, pregando un monumento tamén a Xosé Lois Foxo e, por suposto, a estas cantareiras da Seitura, non? Bueno. A ver si chega a remuda. Hai que seguir. Gracias por vir. Foxo, Dina, Blandina, Fiuca, Xulio, moitas grazas. Xulio, vemos de contar Gracias a voltas vos. co prato, pero está chamando por nos